Como xa dixemos, a atmosfera é a capa gasosa que rodea a Terra. Dividímola en cinco partes, según as propiedades que presentan a diferente altura. Os nomes que teñen as súas capas eh, son as seguintes. Respecto de a superficie ata as zonas máis altas son a troposfera, que é a máis baixa, a estratosfera, a mesosfera, a termosfera e a exosfera a altura que acada no seu punto máis alto, xa no límite co espazo exterior, é de aproximadamente mil kilómetros, facéndose cada vez menos densa preto do mesmo, preto deste punto tan alto, vale? É dicir, que cada vez ten menos aire. Dicimos que esta capa é moi fina, a atmosfera, respecto ao total da Terra, xa que ten 1000 km de espesor respecto aos 13000 que ten o diámetro da Terra. Podedes velo nesta gráfica que vos poño aquí agora. De seguido faremos unha pequena viaxe por cada unha destas capas para eh, máis polo miúdo adentrarnos nas súas eh, particularidades.